Pois todo a punto para ese gran minuto final do amigo Pedro debutando nos chanzos e chegando ao máis alto da escaleira. Que cara de nervios, cara de tensión. Está contento aí. E se vos tamén queredes vivir as emocións do plató do Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos por vos e tamén agardo que hoxe cerremos a tarde por todo o alto. Pedro, ánimo aí, hoxe hai un bote de 43.000, vaya, 200 euros, ánimo! Que son moitos cartiños que poden dar un empuxón aí á túa empresa e tamén a ese proxecto aí desa casa. Como sabes, basta enfrontar a 5 preguntas e cada unha delas que acerte correctamente daránlle 100 euros. Se acerta as 5, conseguirá todo o que hai no bote. E esas 5 categorías son estas que vas ver. Hoxe xogaremos con América, videoxogos, galego, revistas e deportes. Pois veña, moita sorte e por 43.200 euros... Tempo, América, país de orixe da telenovela de grande éxito mundial Paixón de Gaviáns. México. Non é correcto. Videoxogos, que marca converteu a un xogador de Gran Turismo nun piloto de carreiras. Ford. Non é correcto. Galego, que invento patentou o galego Ramón Silvestre. Paso. Revistas, que día da semana sai á venda a revista Semana? Día da semana. Sábado. Paramos o tempo. Paramos o tempo e veremos se o sábado é cando sai a revista Semana. E logo recordoche que seguimos buscando en América un país famoso por unha telenovela, non é México, Paixón de Gaviáns é a telenovela. En videoxogos buscamos unha marca de coches que converteu a un xogador dese videoxogo do Gran Turismo en piloto profesional. Sabemos que non é Ford, vai pensando futuras marcas. E en galego, queremos saber o que patentou Ramón Silvestre, galego ilustre. Temos 34 segundos para todo iso. E sabremos agora o que temos na categoría de deportes. Logo de saber se a revista Semana sai o sábado. Sabremoslo de contado. Pedro, preparado? Sí, vamos. Pois veña, ánimo aí. E tempo, non é correcto. Deportes. A que deporte está vencellada a marca Santa Cruz, fundada en California en 1973? Béisbol. Non é correcto. América. Venezuela. Non é correcto. Videoxogos. Marca de coche. Porsche. Non é correcto. Galego. Que inventou? Paso. Imos a revistas. Segunda-feira. Lunes. Non é correcto. Deportes. Basquetebol. Paramos o tempo. A falta de 11 segundos. Ben intentado, Pedro, estás tirando moitas e algunha pode entrar. Momento importante, veña, a ver se conseguimos meter algún dos acertiños. Pedro, máxima concentración, 11 segundos, ou pasamos rápido ou respostamos. Veña, imos por todas, é a quen da agora de saber se o baloncesto é ou non é a resposta correcta en deportes. 3, 2, 1... E tempo, non é correcto. América, país. Colômbia. É correcto. Videoxogos. Jaguar. Non é correcto. Galego. Paso. Imos a revistas. Quarta-feira. Quarta-feira, correcto. E deportes? Béisbol. Ai, ata aquí, minuto de infarto. Grande, amigo Pedro, grande. Respira. A cabeza traballando aí a 4.000 por hora. E que ben o fixo, sí señor. Entrou Colombia, que era o que buscábamos, país donde é originaria a telenovela Paixón de Gaviáns. Quedouche Nissan, que era a marca que buscábamos en videoxogos. Eu vi o filme. Mala, pero bueno, non está mal. Logo está a calculadora, que foi o que inventou Ramón Silvestre, que o que buscábamos en galego. Moi ben, mércores, cuarta-feira, era o día no que sai a revista Semana, e quedábanos o skate, ou monopatín, que é a marca aí de Santa Cruz, que está vencellada, nada aí en California. Pero, oi, amigo, moitísimo mérito, grande aplauso para Pedro, 2 acertos e 200 eurazos que leva, por suposto, para que deseiras de basto do amigo Pedro. E, ollo, que isto ainda pode mellorar, Pedro, prepárate que mañá haberá máis cartos no bote. Xogaremos por 43.400 euros. Non perdades, Ata a festa!